favor. Excelentísimo señor rector magnífico de la Universidad de Vigo, excelentísimos señores académicos de la Real Academia Galega, excelentísima señora presidenta del Consejo de la Cultura Galega, ilustrísimo señor decano de la Facultad de Filología y Tradición de la Universidad de Vigo, señor director del Departamento de Filología Galega y Latina, señor presidente, director del Servicio de Publicaciones de la Universidad de Vigo, antiguos compañeros del Departamento de la Facultad de Filología y Traducción, antiguos alumnos, algún por aquí, amigos y amigas, y familiares. Estoy muy agradecido, algo turbado y también un poco triste, porque... este acto que chamaste eufemísticamente de homenaxe é, no fondo, un acto de despedida. Eu sinto que, como dixo o poeta francés, partir se movió amplio. Estou tamén moi emocionado e conmovido ao ver aquí tanta xente que supoño eu me quererén. Me son cardiópata, e a miña cardióloga dice que evite as emocións fortes. Por iso, disimulade que vou te mande estes papéis que traio escritos, os papéis que case podía chamar de rocadeiros, pero que me han servido de apoio para non perder o fío das miñas palabras, para encarreiralas e para non delirar no sentido etimolóxico, é dicir, para non sair do rego, porque son persoa de lágrima fácil e non quería ter que interromper a miña locución ou terminar saindo de aquí como aquel cabaleiro que no mosteiro de Cardeña se despedía dos seus llorando de los sus ollos. O meu admirado Conqueiro publicou no número 13 da revista Grial un artigo en que advertía certos parecidos que doadamente se atopan entre a obra de Valle-Inclán e a doutros grandes escritores como Barbey de Obreville, Dostoyevsky, Villiers de Landán, Edgar Poe e outros, nacidos todos como propio Conqueiro, como propio Valle, baixo signo de Escorpión. Conqueiro sostiña que unha das características que se daba en todos eles era a sorprendente capacidade de cambio e de metamorfose, que era debida, sen dúbida, ao feito de seren todos fillos de Escorpión. O artigo titulábase Parentes de Don Ramón por parte das estrelas. Pois ben, eu nací baixo o signo de Sagitario, exactamente o mesmo día e o mesmo mes que un grande poeta que tamén admiro, e por iso podo dicir que ese poeta e eu somos parentes astrais, ou que ele foi parente meu e eu son parente dele por parte das estrelas. Non é necesario que nos declare o seu nome, porque todos saberedes quen foi se vos digo que escribiu un aforismo moi axeitado e certeiro: a verdadeira patria do home é a infancia. Sentenza que polo que a min atinxe era latinada, é exacta. Eu son do Castro, parroquia de Ferreira, Santa María de Ferreira, con a voz nas casas de Maside e de Follés, que pertencen respectivamente ás parroquias de San Vicente de Deade e de San Martiño de Pantón. Todo iso na comarca de Lemos, na Ribeira Sacra, no concello de Pantón, unha Mesopotamia limitada polos ríos Cabe, Sil e Miño. E ainda que vivo en Vigo desde hai máis de 4 décadas, síntome daquel territorio interambiense. Nunca me cesei aquí e por iso hai uns días voltei, como sempre, na miña aldea, onde acudo con frecuencia, máis desde que estou xubilado, e onde quero morrer e ser enterrado. Canto máis tarde, bebido. O poeta que en aludín e agora declaro é Rilke, claro, que nas súas elexías de Duino, aquel castelo adriático, escribiu ese verso tan fermoso que di: así vivimos, despedíndonos continuamente. Rilke dixo tamén que a nosa vida non é máis que unha transformación incesante,
e xa que as despedidas forman parte da vida que se transforma e muda constantemente, afronto esta etapa con certa tristeza, pero con serenidade, con bo ánimo, e mirando o futuro con optimismo, lembrando outras despedidas que xa foron, esperando as que seguramente han de vir mentes non chegue definitiva. Hai tempo que coñezo cal é el único argumento de la obra. Moitos de vós coñeceredes aquela anécdota do rei Alfonso XIII con don Ramón de María de Valle-Inclán. Era polo ano 1930, moi preto xa do final da monarquía, cando o rei fixo un último esforzo para atraer as intelectuais que se inclinaban cada vez máis pola República, e impuxo con decoracións a varios deles. Un dos galardados foi Valle, que ao recibir a medalla dixo: "Gracias, señor, la merezco". O rei, sorprendido, contestoulle: "Hombre, don Ramón, casi todas as persoas que condecoro dicen o contrario, que non lo merecen". Entón Valle retrucou: "E tien razón". Pois ben, eu aquí neste momento síntome, por un lado, como manifestaba Valle, e coido que merezo este acto e tamén a vosa presenza nel, aínda que non sexa máis que polos moitos anos que pasei canda vos e polo bastante ben que me levei con case todos vos. Moito me prace ver aquí algúns amigos dos tempos do vello Cubi, Pili. Recordo como riña aquelas paloradas á hora de tomar a parva ou a de comer os profesores de filoloxía, os de ciencias, os de económicas, todos xuntos. Éramos novos e tiñamos a vida por diante. Os anos foron pasando e continuamos alegrándonos de vernos e de saber das novidades das nosas vidas, se algún tuvo un neto, se alguén casou ou divorciou, se tivo un neto ou unha neta, e a amizade continua. Por tantos anos de amizade, case vos podía dicir: "Graciñas a todos, que ben o merezo". Pero por outra banda, penso o que Valle afirmaba dos outros condecorados polo monarca, que non o merezo. Eu creo que non o merezo porque fíxense un traballo que me era moi grato, que me permitía sorprenderme cos traballos dos alumnos, berrar con eles, e se cadra con camiño ou con amparo, e estar sempre en contacto coa xente nova e renovada cada ano. Un traballo no que, ademais de ensinar, aprendía. E ben bello aquilo que dixo Séneca: "Homines dun docum discunt". Os homes aprenden mentre se ensinan. Tiven, pois, un traballo que me enchía, que me satisfacía plenamente, que me divertía. Un traballo nunca monótono e sempre diverso. E ainda por riba, nel pagábame por facelo, o que me permitía vivir con certa folgura. Recibín xa a miña recompensa. Noutras palabras, sentíame antes e síntome agora ben pago, moi ben pago. Polo tanto, podo parafrasar a frase de case todos os condecorados polo rei Alfonso e dicirvos: "Graciñas, señores, non o merezo". Non merezo, desde logo, este libro que me fixestes e que agora me entregastes. De modo casual e inesperado, que en certo modo moi divertido, tive noticia de que se estaba preparando. Estaba internado no hospital de Fátima a causa dunha infección bacteriana que, parece ser, collera no quirófano ou me colocara en un estente. A loita contra a perniciosa bacteria exixía un intenso tratamento con antibióticos que me proporcionaban cada 6 horas. En consecuencia, tive que estar internado durante 5 semanas. Polas mañás cedo, despois de almorzar e me desfacían a limpeza do cuarto, saía eu a andar polos corredores do hospital. E un bo día, con grande extrañeza pola miña parte, nunha das salas abertas ao corredor, atopei o meu admirado, respetado e querido Xesús Alonso Montero, que estaba no hospital, acompañado un familiar, tamén internado, circunstancia que eu desconhecía. Xesús estaba sentado nunha mesa e escribía a man, como fai sempre, uns folios que eu supuxen serían un dos eruditos e menos artigos cos que nos agasalla periódicamente na Voz de Galicia e en outros foros. Sorprendido pola presencia no hospital do admirado profesor, acheguei-me a saudalo e preguntei-lle: "Xesús, e logo ti que faz aquí?". O que el, sen pensalo, contestou rápida e espontaneamente: "Traballando para ti". Foi así como empecéi a sospeitar que había un segredo que celosamente ocultaban os meus discretos compañeros do departamento que viñan aqueles días visitarme
e calaban como apetos ao respecto. Aquela mesma tarde apareceu Camiño Noia, acompañada por Xulián Maure, que me traía de regalo un libro de relatos de Carlos Casares. Non me fixo moito esforzo o enxeño en ter que lle dar moitas voltas para que Camiño cantase e confirmase a miña sospeita. Pedínlle que ela, coa súa autoridade moral no departamento, mandase para o proxecto, porque era consciente do grande esforzo colectivo que exixe publicar o libro deste tipo. Compre moito diñeiro, compre un esforzo de creación por parte de moitas persoas, compre un labor de edición. Eu pensaba, ademais, que os artigos que tan amicalmente os autores fixesen para o libro non llexan ser devidamente recompensados académicamente, porque son conscientes de que os traballos publicados a volumes deste tipo non se consideran como deberan por valiosos que sexen. Camiño, chamoume Pardo, argumentoume que o libro xa estaba en marcha e que debía aceptar e recibir con humildade e agradecer o agasallo dos meus compañeros de departamento e colegas de profesión. Eu, que son ben mandado, é iso que fago agora, aceptalo, compracido e agradecelo de corazón. Pensóns, pois, os que tiveste a idea de facelo, os que orgallastes, os que solicitaste os traballos, os que os escribistes, sen terdes en conta que vos van valorar a baixa e que non gastarán moito o vosso currículo. Os que os editastes, isto seguro que vos voto traballo de Aquilino e de Pepín, que el sabe tanto do oficio, que para iso traballón de Antonio Bradoiro. E os que, aínda sin publicardes nada neste meu lume, apoiaste a idea e probaste os orzamentos do gasto extraordinario. Incluo aquí tamén a Jorge Bueno, responsable do Servicio de Publicacións da Universidade de Múnich. Estou tamén agradecidísimo a todos os que viñestes de fora, desde Ourense, desde Pontevedra, os que perinastes de Compostela e cruzastes pola Ponte de Rande as ondas do Mar de Vigo para virdes estar con vos amigo. Entre eles están claro os meus compañeros do equipo que ten case acabado o dicionario de apelidos galegos. Un proxecto apaixonante no que traballamos desde hai anos e desde que estou xubilado me satisfai e comprace ainda máis porque me permite seguir en contacto con a investigación académica. Pídoles perdón polos berros que con eles levo dado e que vexo que non tiveron en conta. O mesmo digo dos membros da Comisión da Onomástica da Real Academia Galega que estuda as formas correctas dos topónimos galegos. As sesións para a fixación dos topónimos novos e a corrección dos xa estudados son sempre apasionantes e enriquecedoras. Así mesmo, teño que citar aos compañeiros e amigos tamén de moitos anos a Editorial Obradoiro, que deixaron por un día o traballo cos libros, os libros que sempre teñen que entregar con urxencia. Velos aquí a todos e un esperado galano que me enche de gratitude. Graciñas tamén a todos os que aquí estades, xenerosos con vosso tempo, que deixastes clases e despachos para acompañarme neste momento sinalado. E volvo ao principio. Como dixen, a infancia é a patria do home. Sí, por eso eu volvo á miña aldea natal, a Ferreira. Malia que moitos xa foron dormir fora, se xusa non son entero, teño ali familiares e amigos. Teño unha casa, e nela unha biblioteca con moitos bellos libros para ler e algúns novos para descubrir. Teño bastantes obxectos da memoria, demasiados quizáis, terei que ir desfacéndome de algúns. Uns cantos cadros, un pouco grabados que me gustaba coleccionar, uns cantos retratos de seres queridos, e hai pouco tamén nos instalaron na aldea o cable de Movistar. Os fornos cocen todos os días e sacan un pan quente e recendente, e temos na zona moi boviño Mencía, que ten nome de señora medieval, e un branco dos máis antigos do país, o Godello. Os dous, vos compañeros, pas lacoadas e cocidos do inverno, e tras tortillas de patacas con ensaladas de tomate das merendas do verán. Quen pode desexar máis? Na casa teño un pequeno xardín, que, como a de Lope en Madrid, máis breve que cometa. E, como dispuxen un comedeiro pros pasaros, tamén el cantan, ás veces, dos muchachos ruiseñores. No xardín recollo no verán as flores de dous tileiros que me asombran as hortensias e non mas deixan ben florecer. E gardo en frascos a tila que despois nunca uso,
porque despois, porque preto da casa, aos 300 metros, hai un fermoso mosteiro, o mosteiro de San Salvador e Santa María, no que oran, elaboran unhas cartas monxas bernardas, que contiñan unha tradición ininterrumpida desde a Idade Media, case desde o tempo de Berta o Gran Pie, e case 4 séculos antes de que vivise a nosa María Castaña. As bernardas, que antes foron vieitas, non houbo desamortización que as parase nos seus rezos. Polas mañás ben cedo, desde a miña cama, oio con nitidez a campá que as chama matinas, e aquelas badaladas enervan o meu espírito, e se por alguna razón estiver axitado. E aquel repique faime acaugar sen necesidade de boticas, nin de fusións de tila, nin de farrapos de gaita. Asegúrovos que o castro, toda ferreira, é un locos a menos, un lugar tranquilo, aceitado para retirarse para descansar. Agora que a Riviera Sacra está cada vez máis de moda, animo-vos a que a visitedes. E se pasades por Ferreira, invito-vos a que preguntedes pola miña casa. Está, como dixen, moi preto do convento, así como lle chamamos o mosteiro. E ainda máis cerca da casa do concello. Un antigo pazo cunha renda torre de cemento que un alcalde tamén antigo lle engadiu para instalar nela un reloxo que é novo. Un reloxo bello e que sempre vai atrasado, como se tempo en Ferreira fuise máis a modo que noutras partes do mundo. Se non lembrades estas indicacións que vos dou, preguntade pola casa do palacio, tentade na porta ou premede no timbre da esquerda e daredes unha alegría. Alí vos espero.